Estamos no cementerio parroquial de Tirán. Como podedes mirar, é un cementerio pequeno, moi bonito, pero totalmente abandonado. Estamos loitando desde fai 7 ou 8 anos por querer adecentalo e querer conservar os nosos seres queridos que están aquí enterrados. Temos moito medo cada vez que chega o inverno e aquí, como está encima do mar, embiste moito cando hai borrascas fortes e temporales moi fortes. Querémolo adecentar. O chan está cheo de buracos. Podemos cair e matarnos. E o muro e os ceniceros van a ir ao mar. E iso é moi lamentable. Cuidado que vas tropezar. É que está todo a cair. Chan, techos, nichos, ceniceiros, todo. Lamentable. Sabes como está todo? Todo máis inclinado, portas que nin cerran. Sabes? Cerra, o marco xa botado para diante. Todo lamentable. Como este inverno, miras aquel burato, pois ven todo para É que está o hueco para de un arriba, lado e do outro. ven unha ola que chega aquí. Mira, está partido todo. Está todo partido, non miras? Para que non me fora cometida para dentro. Está desde arriba cheo de filtra agua. Hasta a cruz é que efectivamente hasta a cruz está torcida porque está levantado de aí a tela asfáltica. Intentei non arreglar estando aquí os de patrimonio e costas e me dixeron que non podía tocar absolutamente a nada. Eu dixen, mira, que sea doi uns llanos seu maldados e pintar, a decentar que me arriesgaban a multa de 6.000 a 12.000 euros de aí po norte, que está afectado. E que o chan igual está todo afectado. Todo. Todo roto. Esperamos todas as veciñas e os veciños da parroquia de Tirán que isto con urgencia fajan algo, porque isto vai terminar o mar e despois todo o mundo se vai a lamentar. Por favor, isto non pode quedar así na dejadez.